Afortunadamente todo quedou nun susto, aínda que o suceso puido ter tráxicas consecuencias. Pasadas as 6 da tarde do día festivo, como Alecón de Ribeira ateigado de xente, un vehículo irrompeu a toda velocidade na rúa peonil Campo de Marte, colidiu contra o mobiliario das terrazas nas que había numerosos clientes e arrancou unha papeleira. Foi un bastante susto, porque por pouquiño non se levou a xente por diante. O bar estaba cheo, facía moi bo día, e non... A verdade, foi un susto, non foi un despiste, foi totalmente a propósito. Tirou con todo, zapateou mesas, sillas, o barril acabou ali, menos mal que non había, é unha calle que sempre ten moitos meniños xogando, non sei como non pasou nada. É increíble que non se parase e preguntase a alguén que como podía salir de aquí. Pasou por encima da papelera, é moi estreito. Aquí hai bares, hai terrazas, hubo moita suerte de que non lle pasara nada ninguén, uns rapaces que andan ou eu que sei, unha persona que se levara por diante, porque en boas condiciones non debía de estar esa persona. Na zona atopábanse 2 gardas civís que iniciaron as pescudas para identificar o condutor, que foi localizado grazas tamén á colaboración veciñal horas despois en Aguiño. Había 2 guardias civiles de paisano aquí na terraza que foron os que realmente gestionaron o coller a matrícula e esas cousas. Ao practicarlle a proba de alcolemia arroxou un resultado que cuadriplicaba o límite legal permitido. Comprobaron ademais que o condutor, veciño da Illa de Arousa, se dera a fuga horas antes do suceso tras saltarse un control de tráfico en Boiro.